O actual goberno de Outes presenta os orzamentos máis altos da súa historia a unha semana da moción de censura. Ascenden a 6,6 millóns de euros e valoraranse o día 28. O Executivo de Outes afronta os seus derradeiros días ao mando do Concello tras a moción de censura proposta polo PP e polo concelleiro socialista Tono Caamaño, que se votará o 25 de febreiro. A pesar de que a partir desta data previsiblemente cambiará o goberno local, o actual presentou o luns o proxecto de orzamento para o presente ano que será valorado mañá pola Comisión de Contas. A razón pola que presentamos este proxecto de orzamentos, máis alá de que, teñamos a cuestión da moción de censura polo medio, é que levábamos as semanas confeccionando este documento e estaba todo previsto para que estes orzamentos se someteran ao pleno ordinario do mes de febreiro. Este pleno ordinario debese celebrar, sí ou sí, o vindeiro 28 de febreiro, e, por tanto, nós considerábamos que había un traballo feito e que deberíamos presentar. Trátase dun documento que conta con grandes cifras, xa que se trata do orzamento máis elevado da historia de Outes. Con máis de 6.670.000 euros, donde, unha parte moi importante dos mesmos, evidentemente, está dedicada ao gasto de persoal, cerca do 50% do mesmo. Tamén sufre un incremento importante os gastos correntes, os gastos dos servizos que presta o noso Concello. Este incremento, que é un incremento do 11%, achegándose os gastos correntes a máis de 2.700.000 euros, ven en boa medida determinado, entre outros, pola subida do custe da recollida e tratamento do lixo, que é unha partida que sube moito, derivado en boa medida a suba que nos aplica a Sogama aos concellos adheridos a este sistema, pero tamén pola subida do custe do servicio de atención no fogar. E recordou que o Concello está a piques de adxudicar o contrato do servizo da axuda no fogar, para o que irán destinados máis de 600.000 euros e que é moi importante para a veciñanza. González sinalou que nestes orzamentos os investimentos incrementanse nun 25%. Ocupan ou representan máis do 11% dos orzamentos do Concello, máis de 770.000 euros que están destinados basicamente ao mantemento de infraestructuras. Como sempre, mantemos as subvencións ás distintas entidades de Outes, tanto deportivas como culturais como sociais. En definitiva, creemos que son os orzamentos adecuados e creemos que son os orzamentos necesarios. Un dos argumentos que utiliza o Partido Popular e o concelleiro Tránsfuga para presentar a moción de censura é que o Concello de Outes non é capaz de presentar uns orzamentos en tempo e forma. Eu teño que dicir que somos o segundo concello da comarca de Muros Nova e da comarca de Barbanza, que presenta o proxecto de orzamentos este ano. E o ano pasado tamén pasou algo moi semellante. Por tanto, son argumentos falaces. O alcalde de Outes puxo sobre a mesa que o Concello optará un ano máis a convocatoria de Agader para a mellora de camiños rurais. O prazo remata o vindeiro día 28, pero grazas á boa planificación xa mandaron hoxe a súa proposta. Estamos falando de 6 proxectos de camiños rurais con un investimento que supera os 86.000 euros en total e, que tratan de atender a millora de camiños que nestes momentos ou están en mal estado ou necesitan unha actuación de millora. A primeira delas é un camiño na parroquia de San Cosme de Outeiro que vai de Albán a Albeida, de Punta Albán a Albeida, ao lugar de Albeida, que podedes ver na pantalla, con algo máis de 20.000 euros de investimento. O segundo dos camiños con investimento semellante na parroquia de Roo e Outes, posto que une os lugares de Brión e Cambeiro da Baixo. Tamén se actuará en Viro e desenvolveránse 2 traballos en 2 camiños en Xiabo. A parroquia do Freixo, en este caso, son 2 camiños que conducen á praia de Porto Xiabo, é unha zona tamén moi concorrida que estaban en mal estado, ademais que dan servizo a numerosas vivendas nese lugar e entre os dous vamos a investir cerca de 20.000 euros e finalmente temos unha actuación na parroquia de Outes, no lugar de Mirás, un camiño de uso agrario moi intenso. Apunta que estas actuacións responden ás demandas das necesidades dos veciños.